Ola, como están? Eu son Anita, son de Cuba e isto é Botalla Sucre. Isto é un canle onde estou aprendendo a falar galego. E teño varios retos. Xa fixen a proba do Selga. Agora teño que seguir como falando coa xente en diferentes situaciones. E por suposto, eu non podo facer isto sola. Face moito tempo non está aquí María, así que María está aquí. Oxe. Hola, María. Sí que debe facer tempo, sí. María é unha chica galega que un día, unha rapaza galega que un día de casualidade me la encontré, como digo, atopeima no gimnasio. Sí. E agora somos amigas e ela está ensinándome a falar galego. María, provei a proba do Selga. Moitísimos parabéns, que claro, non Sí. te E gracias a María eu aprobei a proba do Selga porque mentira. porque ela, Mérito propio. aunque eu fale aínda que eu fale castelán, ela sempre me fala en galego. Entón, María, eu teño que seguir falando coa xente porque a forma de aprender galego é falar, é escoitar e tal. Sí, calquera idioma, tes razón. Así que ti tens que ayudarme. Teño que axudarche. Tienes que axudarme. Tes que axudarme. Tens que axudarme a seguir falando. Agora estamos todavía no Entroido, estamos en Carballo, pero María va para Ourense. Vivo aí, sí. Sí, e hoxe na noite hai Entroido. Sí. Bueno, en Ourense o Entroido dura como un mes, pero en Ourense, cidade como tal, hoxe é un dos días grandes, tamén foi onte. Hoxe en concreto está a París de Noia pola noite. Entón podremos ir botarte uns bailes e que fales tamén, e así experimentas un pouco outros acentos, e non solo... Porque en Ourense hai outro acento galego. Sí, hai diferentes acentos por toda Galicia. As variedades diatópicas do galego son moi amplias. E que diferencias hai entre o galego en Carballo e en Ourense? No bloque oriental temos outras terminacións, como por exemplo facer o plural en ois, que a mí me fai moita gracia. Como sería? En vez de dicir camións, que é a fórmula que estás acostumada aquí, sería camiois. Tamén os tempos verbais acaban de forma distinta. Ai, Dios. Vou volverme loca. Entón, o meu reto hoxe é falar coa xente no Entroido. Sí. Na festa. Mira, Preguntarle... De feito, propóñoche algo. Eu ensinoche a ti a mellorar o galego e ti ensínasme a bailar bachata. Okay. No, eu non bailo bachata, é salsa. Ah, pois váleme, veño. Pero para o Entroido temos que disfrazarnos. Sí, é certo. Eu teño solo un disfraz, é Harry Potter, o mesmo da... Disfrace. O mesmo do capítulo pasado. Eu son Harry Potter, ok. Harry Potter, que casa? Gryffindor. Ah, eu son de Ravenclaw, pero... Pues vamos a Harry Potter las dos. Ti tes disfraces? Sí, claro. Pues imos a Ourense a falar coa xente. E a enchelo de maxia. Aquí está María, que Hola, boas. va a ayudarme a facer as preguntas. Vaime axudar. Vaime axudar a facer as preguntas e xa temos dúas víctimas aquí. Hola, que tal? Hola, moi boas. Eu son Ana, son de Cuba, pero estou aprendendo a falar galego. Entón teño que facer preguntas en galego. Okay. De que te disfrazaxes? De cura. Por qué? Por qué? Pois por o que encontrei, prácticamente. E que tal a vida nocturna acá en Galicia? Moi ben. É divertida? Sí, das Pero ti mellores. onde és? Eu son de Lugo. Ah, es de Lugo. Eu son de Viñeches a Lugo. festa. E vin á festa non só aquí. Fomos a Ourense, fomos a Laza, fomos a... Si somos de Lugo. Fomos a Manzaneda, bueno, fomos a Somos diferentes amigos sitios. por aí por Van a Manzaneda. todas as festas. Fomos non a todas, as que podemos non damos máis. Entonces, pues, facemos o que podemos. E que viste desenlaza? En Laza, pois vimos a Baixada da Morena. Si estuvemos onte. Baixada da Morena, estuvemos, o sea, chegamos ás 6 da tarde, eu por aí vimos a baixada completa, como tiraban fariña, como tiraban as formigas. Non coñece como é o Entroido aquí. Ah, pues Eu non. non terías que explicar en que consiste. Claro. Vas ter que ir ali, pero non vayas así, Pero eso, Eu son Harry Potter. eso é mellor. Explícalle por que non pode ir así. Porque ali vas te poñer perdido. Nosotros, por exemplo, fomos con botas, con funda e unha chaqueta desto trapos vellos.
porque poñente, perdido, tiranche terra con formigas. Eso tencho que explicar ali un Eso telo que ver, Claro. máis que explicalo, porque eso hai que verlo. Pero eu quero quizás un consello para falar mellor galego. Que teño que facer? Algún consello para falar mellor galego? Calquer lingua que fales, se tes un toquiño de alcohol en sangre, axúdache. Ese é o mellor consello que te podo dar. Bueno, e outro máis importante, búscate un bon galego. Igual ese é mellor co primeiro que se acabo de dar. E se xuntas o mellor galego e unhas gotiñas de alcohol, pois imagínate como vas falar galego. Hola, que tal? Ben, e ti? Moi ben. Perfecto. Eu son Anita, son de Cuba, estou aprendendo a falar galego, entón teño que facer unhas preguntas en galego. Ela é María, miña profe. Encantado, ambas. Que tal, de que vas disfrazado? Eu de toureiro, hei de dicir que falas ben galego. Tes boa mestra. Moitas grazas. Que tal a festa acá en Ourense? Moi ben. En Galicia, onde é mellor a festa? É que eu son de Verín, do Triángulo Máxico, Verín, Laza, Xinzo, entón tiro pa miña zona, pero... explicar, porque claro, Ana non domina ben como eu entroido aquí, xa antes explicaron algo de Lace e así, e agora que ti sexas de Verín, estupendo, porque... Pois mira, xa dende hai en torno a 40 anos iniciouse o entroido, porque claro, aquí antes da democracia había unha dictadura, entón non podía haber tanta liberdade como hai hoxe de disfrazarse, de pensar, de dicir as cousas e demais. E cando rematou a dictadura, pois a xente propia que lle gustaba o entroido das zonas de Laza, Verín ou Xinzo, neste caso a miña de Verín, pois decidiron inicialo e fomentalo, e a día de hoxe, claro, é un gran esplendor. Aunque aquí na cidade tamén vai ben. En Verín, por que se caracteriza o entroido? Principalmente polos cigarróns, que son unhos traxes que non disfraces, traxes, que pesan en torno a uns 20 kilos, entre a máscara, a vestimenta, as chocas, castelán cencerros, ou que poden levar as ovellas, por así decilo. E nada, principalmente o día máis gordo é o das comadres, o día das mulleres, que xa foi o xoves. Moitas grazas. De nada. Graciñas. Chao. Chao, hasta logo. Muy amable. Hasta logo. Espero que disfrutaran de este vídeo. Tengo un pouco de vergoña preguntar, pero por lo menos vencí un pouquiño ese medo hoxe. Suscríbete, chao.